Ola, eu son María Loureiro, son catedrática no Departamento de Fundamentos da Análise Económica aquí na Universidade de Santiago de Compostela e teño a honra de ser tamén a directora científica do Centro Interuniversitario Ecovas, constituído polas 3 universidades galegas. A verdade é que me sinto moi honrada e moi agradecida dos compañeiros, compañeiras da cidade, dos veciños, veciñas pola colleita e incluso, por suposto, a alcaldía, a alcaldesa neste caso, e aos membros xulgadores deste premio. Moitas grazas polo recoñecemento. Cando vivía fora de España, e cando estudei fora, o día anterior a coller o avión, quedábame aquí, en Compostela, e paseaba pola cidade, paseaba na mágoa, non? Despedíndome dos lugares, non? En plan así moi rosaliano, moi empático, pero realmente é como eu sentía. É parte de mí, é parte da miña identidade, é parte do meu lugar. Adiós ríos, adiós fontes. Dicían os compañeiros que tiven de traballo en Estados Unidos, xente moi aberta, moi creativa, moi dinámica, moi diferente ao que os medios están representando agora, decíanme sempre: xoga duro, traballa máis duro. Era a súa definición, o seu moto de traballo. Disfruta da vida, paso ben, play hard, but work harder, pero traballa aínda máis, non? A investigación é puramente resistencia, non? Entón, sí que me gustaría ter sabido iso para frustrarme menos inicialmente, pero tamén vos teño que decir que o feito de non saber nada, o feito de abrir novas portas, novas cancelas, axuda moitísimo. Entón, experimentei moitas cousas precisamente porque non sabía nada. Entonces, o que quero compartir convosco é que a ignorancia ás veces tamén é a propia fonte de coñecemento. Sobre se hai algunha muller que é unha referente para min, certamente todas temos escritoras que nos fascinan, temos músicas que nos fascinan e demais, pero a miña referente persoal é miña nai, que xa non está connosco, pero que levo moi presente, non? Entón, hai moitas héroes anónimas que non teñen o seu recoñecemento e a min pareceme moi importante darlles presenza e recordar o importante que son. Non me olvides, queridinha. Sobre que consello dar ou que consello lle daría eu ás mulleres do futuro? Seguir o noso instinto. Entón, as rapazas que nos están a escoitar, sigue o teu instinto cando non saibas que facer. Está moi ben coller información, escoitar opinións controvertidas ou diversas, pero no fondo tes que decidir ti e facerte responsable ti. Entón, que vos recomendo? Sigue o teu instinto, nunca vas fallar. Adiós vista dos meus ollos. Non sei cando nos veremos.